todos neste sitio tan bonito. Arrancamos o Alalá desta noite, que promete ser un deses programas, como vos diría, o clásico Alalá, porque está dedicado a un gaiteiro, bello, a un gaiteiro dos de antes. Chámase Darío Díaz Rivas, ten algo máis de 80 anos e podenos contar con pelos e sinais como era a música, as festas, as polavidas, as ruadas de aquí, de Ribeira de Piquín e de toda esta zona da montaña de Lugo. Darío tocou como solista, como gaiteiro solista, pero tamén tocou con outros grupos, entre eles con un cuarteto chamado Airiños da Ribeira, no que tamén tocaba o clarinete Xosé Seivane. Eran tremendamente populares, chegaron a ganar ata 1000 pesetas cada un. Pero iso sí, a música non daba para vivir, así que Darío tiña que traballar noutra cousa, na terra, na súa propia terra e tamén na dos outros, porque durante 20 anos formou parte daquelas cuadrillas que marchaban a Castela para facer a sega. Era un traballo durísimo. Con el imos falar de todo isto, do traballo, da música, da vida e do amor, porque Darío confesa que sigue totalmente enamorado da súa querida Josefa. Imos falar cos dous, así que promete ser un deses programas, non sei, que nos move algo por dentro. Quedade e xa veredes como é así. O conto de hoxe, xa oístes, é un conto de amor, música e traballo. E todo aconteceu neste fermoso lugar, en Paíme, o pé das montañas, na Ribeira de Piquín. Pero para descubrilo, para desfrutar dun lugar así, hai que vir sen presa, porque aquí o ritmo da vida amaina e iso marca o carácter das persoas. Darío, por exemplo, é un home que transmite tranquilidade e delicadeza. Nada máis coñecelo sabes que este gaiteiro foi e é un home feliz. En esa felicidade tivo moito que ver a música, sempre foi a súa paixón. El di que o mundo non sería mundo sen ela. Por iso sempre compaxinou o seu traballo diario de agricultor co de gaiteiro e co de luthier afeccionado, porque cando precisaba un recambio para a gaita era quen de facelo coas súas propias mans. Darío, como os músicos de antes, non soñou nunca con ser unha estrela, nin siquiera con vivir do seu talento. Simplemente tocaba e segue tocando porque lle encanta, porque a música é algo fundamental na súa vida. Sin a música, non. A música. Eu, a miña vida era, pois, teño nas entrañas todo isto. Cavando. É que mandan os torrós. Traindo a feixes. Para non haber pistas. Sí. Agora xa nada, filho. Porque xa nos pagan a vejez. Como vou eu con o meu bastón de mando, o podón na mão, a vixera na calva, vamos indo desta maneira, pouco a pouco. Este, sí, señor. Este é de castaño. E así, amáñase. Daquela tiñamos vacas, tiñamos ovellas. Entón os chavales entreteníamonos. Facíamos chifos, facíamos tal. E pasábamos o tempo, bueno, correndo por un lado para o outro. Chavales, é que tiñamos daquela 10 a 12 anos. Daquela eu. Estaría como me levaba a afición a isto de tocar. Pois sempre estaba colgado así nos castaños e por aí neso, porque donde se fan é disto, de outro non dá a cáscara, non sabes? Como recordas ti os teus anos de nené? Pois mira, os meus anos recordo-os desta maneira, todos ir cavar ao monte, a traer así os torrones, e despois amontoábanse, pegábase lles lume, cuidar algunha ovella, algunha vaca, todo por aí. Ese era o momento nos que ti facías as gaitiñas sí, de pavias? De pavias, sí, señor. E que tocabas?
Ai, Dios, non tocaba nada, ou xa, música ninguna, porque iba nada máis que sacando as notas así de... A veces sonaban. Por exemplo, está todo ahora sin cortar, todo está todo... Non, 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 que era de frago, de monte. Darío e Josefa, Josefa e Darío, sempre xuntos, pensando a medias, recordando as cousas a medias, planificando o día tamén a medias. Ela di que é feliz, si ela é feliz. E afortunadamente Darío é o simplemente facendo un chifre, como cando era pequeno. Daquela facía pipas de centeo e de castiñeiro, como a que nos vai facer hoxe. O primeiro é conseguir que suba o zume, atentos. Sí, agora vou dar a navalla, a ver se sale a cáscara. Porque se sal da sabia e queda a cáscara, a ver se despois anda ao rededor, se non anda, non as podo sacar. Fago chilleso. Deixa-me axudar. Así. Aí. Sí, señor, pero se non é muller, non sale. E agora, pois, faxen os agujeriños. A vila é xuntarse, por exemplo, a xente do pueblo, os patrós ou tal, charlar, xogar as cartas. Xogar as cartas e se seguen polavilas. E non había música nas polavilas? Non, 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 non. Despois as ruadas, cando a xuventú, pois se xuntaba, e aquí o señor iba a tocar algo que podía, claro. Preparaban un sitio ben estrao con toxos e con cousas desas que picaban nunha cuadra de ovellas. Ali bailaban, ali tronzaban todo quanto podían, porque claro, había que amansar todo. E quedaba o estrume feito. Sí, quedaba todo como está mandado. De entrar, a despois ao salir, había como do blanco ao negro. E canto vos xuntabades aí? Cantos mozos e mozas? Hai mozos hasta 90. 90? 90. Nunha casa? Sí. Ai, bueno... Fora, mujer, pero, fora. Por exemplo, a ver, como aí están unhos, entraban, outros salían... Outros salían, iban a bailar unha peza, despois outros... Outros volvían, tiñan medio idea aquela... Bueno, xa, es que Josefa tiña os contados, 90, dixen. Sí, mozos sí, hasta 90. Mozos hasta 90, sí. E mozas, éramos xa 7 no pueblo. Pois era un chollo, Josefa. Xa, pero... Oye, pois eran xa sí. Bueno, agora a ver se fai un pollonzuco. Esmágase e toca. Toca mal, non hai que pensar que toca. Fai ruido. Notas non dá. Pero non dá, tiña que tocar máis fino. De outra maneira. Claro. Isto igual que os árabes, pero facíos así, pero máis largos, mellor, de outra maneira, outra... En fin, pero eran así, cando eu empecé. Por exemplo, se querías que tocase fino, había que cortar un tapón, metelo ali, facer un agujero aquí ao pé, e despois volía de flauta tamén, así. E despois, un bon día, cando era xa algo adulto, pois había un señor aí nunhas casas que chaman a Moiña do Mazo e era carpinteiro e fixérame unha gaiteña. Costárame pouco, non sei se 10 pesetas, máis ou menos, sobre iso. Despois eu parecíame que xa era
Home, poñía o ombro e xa eu miraba e movíame dunha maneira, non sei, se parecía que era algo, non era. Xa medraras así unha cuarta, xa. Sí. Home, é como non. Cada melodía que toca Darío leva prendida unha amiguinha da súa vida, hainas dos anos 50, de cando formaron o cuarteto Airiños de Ribeira. Catro mozos que armaban unhas festas incribles tocando temas doutros gaiteiros, das radios, das bandas ou os que compoñían eles. Foi unha época dourada, de xuventude, de risas, de longas camiñatas, de festas ata madrugada. E iso que daquela, aínda na posguerra, os músicos precisaban dun carné especial para poder tocar. E íbamos a muchísimas festejas. Andábamos, bueno, os camiños. Ainda non andaban os lobos, pero íbamos nosotros. E íbamos lejos, moi lejos. Tínhamos botado hasta 5 días. Polo mundo adiante, de verdad. E onde dormíades? E onde podíamos, de verbenas e de foxeiradas. Daquela pouco dormíamos, porque éramos novos. Un iba a comer a unha casa, outro a outra, outro a outra. E despois tu ibas a cenar e si a dormir. E quen organizaba a festa? Os ramistas que había ali. Os ramistas? Sí, señor. Os ramistas que tiñan a función, digamos. Non, claro, é quen levaban o eso. O noso cobro eran 100 pesetas. Éramos 4 por 5, 20, 5 duros cada un. E no mes de setembro, bom, pois, ao mellor facíamos 150 pesetas, que nos daba para vivir de xuventú. Bueno. Chegastes a ter un montón de zona por esta zona. No, sí. Cada vez que la pues beneficiábamos a misa, cantábamos a misa. Daba gusto, porque sacaban todos os santos ao redor da iglesia, e a banda, o cura diante, e a banda atrás, e pois a xente atrás da banda. Ese é o que vou tocando eu, que a miña gaitinha. Se tiver un redoblante que vai marcando algo paso, pois mellor ainda. Que é o que recordas desa etapa con máis cariño? Cando salías das festas. Ai, sí, era o mellor momento ese, cando acababades, por que? Acordabaste e dices, pois mira, que la fulana bailábase daquela maneira, o outro bailábase do outro. Ah, cotillábades. É un amiguinho, hombre. Viñedes repasando. Viñedes repasando. Claro, claro que sí. Tiñamos sobrenombre un dos outros. Ai, sí. Ai, conta. Ai, como eran? Pois que mira, eran? Eu era un soldado raso. E o primo deste era un brigada retirado. E se Ivani era un cabo primero. Hombre. E meu irmão, non sei como era, xa non me acordo. Ele tamén tiña soldado raso, e xa está. A gaita gustoume sempre. A gaita gustoulle sempre, sí, señor. E gustame, pois, oílo tocar. Eu non sei se toca ben, se toca mal. Para min toca moi ben. A min, eu disfruto oílo tocar polas noites. Marcha a tocar unhas cuantas piezas, pero eu disfruto. Eu disfruto oílo tocar. É un gaitero que toca moi ben, que leva un ritmo moi bonito, moi alegre. Amais ten un repertorio dos antigos, conserva moitas pezas de tradición, é moi seguro tocando, toca moi ben, como se sempre estuvera ensaiado, moi ben.
É un gran gaiteiro, un gran gaiteiro. Me gusta, así as noites, pois toco aí unha muiñeira, unha jota, unha rumba, o que me parezca. E poñome pois asosegado, poñome tranquiliño, poñome relajado. E paso o tempo a gusto. A ver se me sale logo un pallón. Facía a palleta e o pallón desta caña delgada. Como a miña profesión sempre foi do campo, nunca fui un especialista nisto, pero cando era xoven, pois si volíame, me tocaba. Sí. Ainda a hora de viejo. Sei se tocan ben ou se vai ben afinado, se vai mal, se tal. Pero pouco que eu entendo, que eu deso de música non entendo. Sei das afinacións, iso sí. Iso sí. Quero dar algúns señales poucas e quixera eu que salir. Para as mulleres era pillaban. O que pasa que, bueno, formal era, eh? Para min, polo menos, foi formal. Quizá un poquinho máis que era eu para ele. As veces a miñura alguma pillería tamén se me facía. Digo eu. No. As normales, as normales. Non, as normales. Mira, tamén se moceaba, creo, nas fontes. Pois sí. Esta da fonte sabe máis que eu, non... Ti eras un sufridor, o sea, que ibas ao baile e vías 90 homens ali claro, pendientes. Ibas á fonte, pues, nada. Tamén. Eu era sufridor, claro. Pobre de ti. Sí, pero queres que che contío tamén como facían? A ver. Por exemplo, estábamos bailando. Paraba cando a eles lles convenía. Entendes? Aí che había un pouquiño de picardía. Si, por exemplo, aquel... Dixe, oi, aquel... me deixa estar moito tempo, porque aquel vai a por ela, vai a falarlle. Entonces, claro, aí tamén había un qué. Estaba tocando, pero estaba tranquilo, porque tiño os compañeros todos... Tiña a vara por la... O sea... Tiñas a batuta na man, tiñas. Na man, paraba eu, entonces xala. Se vies que se arrimaba moito, faz, parabas. Claro. Que bailaba moi despacio, tras, jota. Sí. Que pillo. Pilla van pues a elección. Miña de Tesas, un famoso gaiteiro. Era domingo, domingo. Desde os 16 anos hasta os 20. Yo a 20 por fin. Efectuamos o noviazgo, casámonos e aquí estamos. E hai 49 anos. 49. A ver se chegamos aos 50 e celebramos as bodas de ouro. 1959. Creo que era no 59, non? Sí, sí, era, eh? Sí. Sí, sí, sí. Non, no, é... É un bicho os bichos. Non nos ves. Non nos ves. Sí, era. A mí dixeronme que estabades moi enamorados. Sí, sí, está, e seguimos estando. Non, sí, iso dixeron xa verdade. Sí, sí, é como non. Agora cada vez máis, porque eso sí. Logo se chega o último. E que os anos son enamorarse máis, sí? Eu penso nosotros, que sí. Porque, claro, os anos van pesando e un vai perdendo e ten que ter axuda un do outro. Cudo eu así, non o sei, eh? Ti que di, Josefa? Eu digo que sí. Eu, falando o que sinto, e o que é, eu quero ir muchísimo máis agora que a cando me casei, por exemplo. Estaba enamorada deles, eu non me casaba. Pero cos anos tuvemos tres fillos, foi moi bon pai. Non lle medran as orellas, pero foi así. Bueno. Foi moi bon marido, levamos 49 anos xuntos e creo que... É un bon resume, ese, eh? Sí, José. que pues nos queremos. Sí. Thank you.
A música axudaba, pero a base do seu sustento estaba na terra. A familia multiplicouse, viñeron tres nenos e ás veces Darío enganchaba un traballo con outro. Tanto que un día, sen decatarse, foi traballar ao monte ca gravata do uniforme de músico. Agora ríese ao recordar, pero foi un traballo durísimo, tanto aquí como nos campos de Castela. Pois vivíamos deso, no campo. A gaita, cando así por os tempos dos festejos, pois sí, aproveitábamos e íbamos, pero claro, era o... Do que vivíamos era da miña señora máis eu, pois do campo, da labranza. Máis ou menos, menos ou máis, pero deso. Sí, señor. E así vosé. Agora pasas unha huertinha por distraerte unha amiguinha, levas unha picaña, se chama por aquí, e vas pouco a pouco. Mira, de traballar sabes moito porque a primeira vez que foches a Sega, a Castilla, tiñas 13 anos, creo. Sí. Como foi aquela primeira vez? Pois éramos de 9 en cuadrilla. 6 segadores e 3 atadores. Eu daquela iba a atar. Claro, de 13 anos xa son oi cativiño e daquela pois era así como un fiu. Non me vi entre os haces. E un tal, chamaba José Ramón, era encargado de mirar por mí. Os maiores miraban polos meus. Home, sí, facíanse cada un cargo do seu, dun grupo de... Do seu rapaz, chamaban rapaces. E así fora, sí, 3 anos de rapaz, da tarde. O pequeno pobre era a maza de todos. Xa oides, ser un neno daquela non te libraba de algo tan duro como a sega. E Darío tamén tivo que ir e empezar como a todos, atando monllos. Curiosamente, ese que era o peor traballo que che podía tocar e o menos pagado era xusto que facían os nenos. Así eran as normas. Despois, xa de mozote, Darío pasou a ser segador. E non é que darlle o fouciño todo o día baixo aquel sol abrasador fose moito mellor, pero polo menos o xornal pagaba a pena. Agora só de pensalo xa nos dá unha lipotimia, pero hai anos, e non tantos, para ganar un peso había que pasar por todo isto. Darío fixo durante máis de 20 anos. ¿Cuántas horas trabajadas? Ay, filla, muchísimos, mía, por la mañana. Falamos de verán. De verán. De verán, a pleno sol todo el día. No, en pleno sol, sí, señor. ¿Cuántas horas? Pues mira, de por la mañana, o mejor chamábante, viño amo, que dormíamos en un pajar, entre palla. Viño amo a la mayoral, que es hora. Vale, muy bien. Había que levantarse, ibas andando, e chegabas ás leiras, y o mejor, inda era de noite, non se vía para empezar a trabajar. E cando regresabas despois para volveres para o pajar e cenar, pois eran as 12 de noite. E onde comíades? Ai, Dios, levábanos a olla, chamaban o de mediodía e o desayuno pola mañá. Tiñan uns burros e unhas aguaderas con os xerós e puñían, por exemplo, a olla de sopas, a outra de garbanzos, despois o pan, unhas augazas de pan no outro xerón e o viño. Eu tiña botado moito viño ali, e tamén o botaba para min, lástima fora. E dicía, viño, entón parábase de comer. Eu se botaba o viño aos outros, comíamos todos dun rancho. E para coméramos, preparábamos uns haces todo alrededor, tentaba o sol que non se aguantaba. Canto tempo estabades alá, en Castela? Dependía, según, a 60 tantos días. 60 tantos días seguidos con ese horario. Sí. Había sábados ou domingos, parabas ou non? No. Todo seguido. Todo seguido. Excepto que, claro, había un festejo, hasta comer de mediodía, ibas a segar, despois guardabas algo, chamaba o Día del Señor, o Día de Corpus Cristo, que ao mellor había moitos amos que eran máis religiosos, e aqueles non... Non traballaban. Non traballaban. Esa tarde. Exacto. Tiña que compensar, porque senón... O último ano, ti acordaste do último ano? O último ano, 24.000 pesetos, o último ano que fui a Castilla. E que fixeches con eses cartos? Digo, pues mira, vivimos a lo grande todo o año. Fica tú que era daquela. Co que sacábamos algo da casa. Pouco que sei, pois sei pouquitinho, pois saqueino da miña cabeza, do corazón, porque eu nunca tuve un mestre ningún. Se fora novo, se pudera tal, había de aprender a tocar a gaita á perfección. Eu dou as notas e non sei cales son.
sei que busco afinación, guardar un compás, guardar un ritmo, unha cousa que puderan bailar. E isto de tocar a gaita así de rutina ten que nacer común, senón non hai maneira de poder chegar a algo. A memoria musical de Darío tráenos de volta muiñeiras antigas, xotas, rumbas, valses e pasedobres. Pero con cada melodía tráenos tamén recordos, sensacións e reflexión sobre unha vida, a súa, que procurou vivir dunha maneira sosegada, amable. É certo que houbo de todo, pero este gaiteiro de ritmo fino e afinación precisa confesa que foi e segue sendo un home feliz. Darío de Paíme era afortunado. Emocionan. O que quero é alegría, é que a xente que me sepa comprender o que estou tocando. Que sepa o ritmo que é e que baile é. Que se tamén te anima a tocar. Se non o sabes, entonces, a mellor estás tocando tal e bailando outra cousa, tens que mirar para outro lado, que perdes o teu compás. Traballaches, casacheste ca muller da que estabas, estás namorado. Sí, eu dile así. Parabén. Josefa, que dixo. Josefa, mira o que di. Sí, ai, que digo, que queira. Pero, eu digo que se me volvera a ver solteira e me dicen tens que te volver a casar, eu caso-me con ele tranquilamente. Ele non o sei. E digo lle moitas veces, ai, meu filho, tú, se non estás contento, terás que te poñer. E para onde vais tú, ali che vou, guapos. Hai unha cousa que din algúns gaiteiros, Darío, que eles non cambian nada pola súa gaita, que a súa gaita é a cousa que máis queren do mundo. Algún chegou a dicirme que lle queren máis que a muller. Si, algún dixo na televisión que lle oíno tamén. O a ti que daxe te cacope. Hombre, Darío me dá que non... Non, eu non deixo a muller pola gaita, deso nada. As dúas cousas. Está. As dúas cousas. As dúas cousas. Tócache a ti? A mí sí que a mí gusta medio tocar. Aunque que... non gusta máis nada, a mí gusta a mí. Porque me recorda as pezas de antes. O meu toque, sí, hombre. Como sí, porque me recorda o de antes. Ainda ten unha peza que para min era moi señerdosa. A última sí, que tocou do solteiro. A última que tocou do solteiro? Que tocou claro, do solteiro. Mira, pois pues, as que... E cal é a última que tocou do solteiro? Compraban la gaita e non la quise vender. Esta gaita que eu teño é che da miña muller. Anda. Non a vendas marido, non a vendas por Dios. Esta gaita que eu teño la tocaremos los dos. É logo. Sí, señor. Que te pasa? Iso é moi gracioso, iso é moi gracioso. Como non?